e todas. Hoxe é un día para lembrar na nosa memoria. Fina Casanderrei visítanos no noso colexio. Isto é grande. Disfrutamos coas túas palabras e cos teus persoaxes. E agora, contigo. Manuel é un ser maravilloso. Sol encantilounos cos seus ollos. Io, Ada, Ainhoa, querémolos de compañeiros. Este é o noso traballo de quen me quera adoptar. Grazas, Fina. Queremos te adoptar. Mestre, escritora e académica. Terceiro e cuarto traenos un vídeo e as súas letras adoptivas.